Num princípio vivíamos a lua de mel, mas a desigualdade sem decatar me pareceu. Ti non podes facer iso, non é propio dunha muller. Fai o que eu digo e verás que ven, e verás que ven. Hoxe foi tan riquiño, a festa de onte desapareceu. Eu non quero pero defecto, quero que siga sendo perfecto. E os amigos e a familia pidan da relación. Voto perro feo, non entenden que leo mellor, leo mellor. Logo viñeron os celos, reitera o torpe que eu son. Son culpa dos seus fracasos, ridiculiza as miñas paixóns. Ignora as miñas ideas, os teus sentimentos xa non importan. Compárame sempre con outras mulleres e berra comigo, verás como aprendes. Revisa meu bolso, a roupa, o móvil, nas redes, a non sei quen sou. Anula o meu tempo sen resentimento e di que fai todo polo meu ben. Busca asustarme, golpea as paredes, chamame na noite sen máis. Non deixa que estude, controla o que fago, quere que o meu tempo yo entregue tamén. Ameaza con que vai deixarme se non fago todo o que ordea. Imponse con forza, reténme, presiona, non deixa que pense. Estou confundida e desorientada e sempre promete que vai cambiar. Igual non quere facerme dano, ainda que a de onte duerme de más. Teño medo a contar o que pasa, que pensaría na miña casa. Mellor desimulo e calo, ou saio correndo e falo. Saio correndo.